fundamentalmente é un poemario, trátase da construción dun texto de carácter poético, que sería unha peza máis dentro do que veño a denominar o ciclo do óxido, non? Que ten varias partes e que esta obra, Chernobyl Revival, pois sería unha desas pezas. O ciclo do óxido, de algún xeito, o que trata é de construir unha liña poética na cal comeza nun punto onde se trata de algún xeito, disolver o suxeito, non? Decir, de tratar de partir dun hipotético non eulírico para a partir desde aí, nas seguintes pezas, poder ir chegando a iso. Por onde empezaría? Pois evidentemente con un intento de enunciación do real, é dicir, a problemática que existe aí dentro fundamentalmente consiste en tratar de comprender cales son as dinámicas epocais, cales son, digamos, aquelas cuestións, aqueles elementos que nos preocupan, non? E que, por tanto, tamén nos configuran como individuos, como suxeitos, e que configuran, por tanto, esos procesos de subjetivación que nos constitúen, non? Entón, de algún xeito, Chernobyl Revival recolle toda esa bagaxe dos textos anteriores e precisamente tamén permite que ese eu lírico vai aflorando de algún xeito, bueno, pois dun modo máis presente, non? É un texto que está estruturado en tres partes, fundamentalmente: espazos interiores, espazos exteriores e espazos en tensión, digamos, sería a idea, e a partir de aí, desas distintas pezas, xógase cun proceso dialéctico, a idea da enunciación do real, da problematización do real, nun carácter puramente ontolóxico, para a partir de aí poder profundar e, por tanto, abrir, digamos, ese camiño para esa hipotética voz poética, ¿sí? Entón vai por esa liña. Esa idea da disolución do suxeito, digamos, enraiza de algún xeito moito máis claro, digamos, nesa hipotética deconstrucción ou post-deconstrucción, se se quere, dese eu lírico, non? É dicir, tratar de partir, e aquí ven a outra parte, desa enunciación do real, é dicir, dende unha delimitación, digamos, un recorte do que serían esos espazos do real, para a partir de aí, digamos, tratar de comprender esa dimensión puramente ontolóxica. Entón, nesa construcción ontolóxica non se pode separar precisamente a construcción de outros elementos, neste caso dun hipotético eu lírico. Entón, mantense, digamos, ou xógase constantemente nesa tensión, é dicir, nesa tensión de enunciar o real por unha banda e a posibilidade de que vaya, digamos, creando esa tensión para a eclosión dese eu lírico, que o que nos permitiría, por tanto, sería como unha especie de círculo, partido do real para o lírico, para poder enunciar. Entón, está a xogar constantemente nesa tensión. Isto, evidentemente, como digo, ten un carácter, digo, ontolóxico, pero podríamos decir inclusive ontopoético, é dicir, é unha ontoloxía que abre esa vía poética e, dende o meu punto de vista, considero que a poesía ten que ter este carácter ontolóxico, non? É dicir, ten que enraizar nese punto, porque, por outra banda, tocando ese fundamento ontolóxico, o que nos permite despois é abordar outras cuestións que, polo xeral, podemos entender que están separadas, pero que non sempre se teñen que separar necesariamente, non? Estou, pois, por exemplo, pensando xa non na propia construcción estética, no sentido, digamos, tematizado dunha construcción puramente poética ou artística como tal, senón precisamente como se establece esa conexión entre o ontolóxico e o poético. E despois, evidentemente, como iso tamén ten unha dimensión política, ética, etcétera, etcétera. Entón, está sempre a xogar, digamos, nesa tensión. Entón, esta disolución, de algún modo, do suxeito que nos permite afondar precisamente no real, coller esas pequenas partes do real, esas pequenas pezas do real e, sobre todo, digamos, collerlas dun xeito moi determinado, non como algo fosilizado, non como algo estático, senón precisamente tratar de comprender a relación que se establece entre eses elementos. Desa maneira, como digo, hai un intento evidente de comprender, digamos, esas tensións epocais, non? E como todo iso condiciona o que nos podemos sinalar como a cultura contemporánea, como, neste caso, a poesía contemporánea e toda a problemática que se desprega, non? Xa non só no eido da creación como tal, senón tamén no eido tamén da dimensión, como dixen antes, ético-política. Para min, a poesía é o espazo da eclosión do non pensado, ¿sí?
o espazo un espazo tensional, digamos, onde o dicir e o silencio, digamos, se encontran, un espazo tamén de encontro, ese sentido. Entón, de algún xeito, o traballo a nivel poético ten que xogar nesa dualidade, non? No feito do dicir e no feito, digamos, do non dicir. De aí que tamén este proxecto, digamos, teña unha construcción en distintas pezas que é como unha especie de rede, non? Que no seu conxunto construe iso. Entón, respecto á figura, digamos, do quen, o quen de algún xeito é esa materia que existe e que, bueno, permite traballar na propia construcción dese feito de dicir, da problematización. É dicir, o feito da escrita poética de algún xeito implica de algún modo unha ocupación que parte desa preocupación. Entón, nesa tensión entre esa ocupación, esa inscripción do poema no real, xa implica esa precomprensión ou esa preocupación do real. Entón, aí, de algún xeito, xa hai como unha especie de pulsión, debir, incluso canalización do desexo dese quen, que iso despois, digamos, vaise camiñando, vai abrindo fíos, vai creando, digamos, un tecido, unha certa densidade magmática, se se quere, que permite, pois, precisamente que ese quen se vaya construindo no propio proceso do dicir. É dicir, que sinalaban de outro modo antes, non? É dicir, se hai de entender como algo fosilizado sería, dende o meu punto de vista, un erro que non permitiría que ese quen, ese cuestionamento como tal, estivese aí, senón que sería simplemente algo delimitado e algo que sería, digamos, moito máis accesible. É dicir, por tanto, afastaríase da idea da poiesis, da creación, e, por tanto, da idea tamén da poética, non? Do feito do dicir enunciando elementos do real. De algún xeito está nesta vía, non? Tratar de darlle forma ao pensamento, non? O feito de darlle forma ao pensamento implica unha utilización e, por tanto, tamén unha problematización de certas dimensións da linguaxe. Entón, digamos, son dous elementos que para min van a par, é dicir, non podo entender a literatura sen o pensamento, nin o pensamento sen un dicir, imos decir así, velo, non? Que podemos considerar como literario, como un mecanismo con estilo, con unha forma, que precisamente aquí isto lévanos un pouco tamén ao problema da forma e do fondo, non? Ese punto de equilibrio, é dicir, o pensamento, se queremos, pode ser o fondo, a literatura a forma, aínda que despois hai tamén esa outra vertente que vamos pensar tamén que o pensamento tamén ten un estilo, e un estilo que é tan esencial como o fondo, é dicir, porque condiciona tamén esa idea do pensar, non? Pois, de algún xeito, esa simbiose que se produce aí, ese elemento, digamos, tensional, ou se queremos tamén dialéctico, permite que se vaya encauzando, é dicir, que o propio feito de dicir, o propio feito literario, o propio feito poético, enuncie espazos, digamos, de pensamento, e viceversa, e o feito de pensar estableza unhas dimensións poéticas, unhas dimensións literarias que nos permitan, de algún xeito, como dicía antes, ir comprendendo certos aspectos, non? É dicir, nesa problematización que existe, nesa preocupación, nese espazo do non pensado ou ás veces do imposível, facer que xurda, digamos, o posible, esa posibilidade do imposible, non? Utilizando, se queremos, un quiasmo. Entón, aí sí que hai unha relación directa entre o pensamento e a literatura, non? É dicir, como eses dous elementos son como dúas caras, desde o meu punto de vista, da mesma moeda. A necesidade de, insisto, darlle forma ao pensamento, moldear e modular e modelar o pensamento para que a voz, digamos, vaya tendo unha entidade, se queremos, material, no sentido inmanente, no sentido dunha inmanencia. É dicir, hai un fondo de inmanencia que é consustancial ao feito da preocupación poética, da construcción poética e, por tanto, tamén do pensamento, sobre todo, digamos, cando un considera que o espazo epocal, é
decir, o intento de comprensión da época, é dicir, nese contexto, como agroma ou como fornece para que poidan nacer, digamos, suxeitos ou procesos de subjetivación que despois acaban de algún xeito codificados en suxeitos e, por tanto, despois tamén, se queremos, en principios de individuación, é relevante, é dicir, é absolutamente esencial a cuestión da inmanencia. Unha inmanencia puramente, e aquí sí que a mellor é máis arriscado, pero unha inmanencia puramente materialista, non? E precisamente iso permite, como digo, facer todo un percorrido, un camiño, se quere, en espiral, onde se vai tocando todo ese proceso ontolóxico que despois condúcenos, digamos, cara a unha dimensión política, unha dimensión ética, unha dimensión estética. Entón, despois aí aparece esa tensión. Un cando está escribindo, creando, imos dicir, esa faceta de creador é difícil que se poida separar dunha faceta, digamos, de cidadán. Entón, que acontece? Que hai unha serie de sinerxias, unha serie de elementos que confluen aí, e que esa problematización, como dicíamos, a nivel ontolóxico, implica que tamén teña, digamos, unha perspectiva política, ainda que a mellor de primeiras non sexa algo totalmente consciente, pero acaba aparecendo nese punto. Entón, claro, hai unha relación tamén directa no feito da escrita e no feito desa dimensión política. E como nós podemos entender que a escrita pode ter unha dimensión ontolóxica, estética, ética e política. É dicir, como todo iso se vai artellando, é dicir, como un elemento fundacional que vertebra outros espazos que tamén, digamos, teñen esa mesma relevancia, esa mesma densidade ontolóxica, é dicir, o ontos, se queremos, da política, ¿sí? O espazo ontolóxico da política. Entón, por iso, insisto moito nesta idea de depurar a linguaxe, de tratar de indagar na linguaxe, e aí é onde está o aspecto do cuestionamento poético, da investigación. Como a través desa investigación, a través, digamos, dese traballo coa linguaxe, pódese xogar no límite do dicir, e como ese límite do dicir nos conduce cara a aspectos políticos, non? É dicir, esa construcción política. Isto que tamén que implica? Pois que evidentemente hai unha, se queremos, politización, lóxicamente, da estética, e unha estetización da política, non? Digamos, ese problema que sempre está de fondo no século XX dun xeito moi claro e moi evidente, non? E que parece que nestes momentos, nesta época, volve a agromar. Entón, penso que son aspectos que hai que volver a retomar, a poñer en primeira plana, e o que decíamos antes, nesa tensión entre fondo e forma, non? Xogar nese punto de equilibrio onde se poida, digamos, de algún xeito tocar esos aspectos, onde se poidan delimitar, nomear esa problemática que hai e, por tanto, levar a cara a unha escritura do pensamento, unha inscripción do pensamento a nivel poético. Evidentemente, o feito de escribir, o feito, digamos, de crear na época onde late a posibilidade máis ou menos inmediata da catástrofe, implica, pois, evidentemente, esa dimensión política, non? Da que falábamos. Noutras palabras, cal sería, digamos, ese sentido que pode ter facer nun momento como este? Pois, basicamente, eu diría cuestionar o statu quo, non? É dicir, a escrita ten que ter nesa dimensión que considero política unha idea de problematizar as dinámicas da época, de tratar de comprender as dinámicas da época, pero non só como algo meramente enunciativo, senón tamén onde esa parte da creación que vai apoiada nunha teoría tamén implica unha praxe, tamén implica unha posibilidade de acción, ou se non unha posibilidade de acción, unha posibilidade de algún xeito de pensar distintas posibilidades de actuación. Entón, claro, está no fondo o que late constantemente ese cuestionamento, digamos, do real, ese cuestionamento do statu quo. Entón, para precisamente poder cuestionar, o que precisamos é que haxa esa comprensión. Esa comprensión a nivel artístico é na indagación, neste caso poética, como pode ser noutras disciplinas, para
de algún xeito, delimitar cales son esas pezas problemáticas, cales son esas pezas ou eses aspectos do real que nos condicionan e que, por tanto, nos conducen á posición a que estamos ou que fan que teñamos unha posición reactiva no espazo que ocupamos, que habitamos, que tamén moitas veces, cando se fala, digamos, da posibilidade da catástrofe ou desa violencia, aínda que sexa non excesivamente clara, que se disemina constantemente, iso fai máis complicado o espazo do habitar, non? É dicir, o feito de vivenciar dun xeito pleno, dun xeito onde se amplíe esa dimensión existencial, moito máis problemático, non? É dicir, por iso é o que sinalábamos antes, non hai esa posibilidade de separar o individuo que crea do individuo que actúa a nivel político, do individuo que fai a súa vida persoal, porque de algún xeito hai unhas dimensións que se conectan, evidentemente, e que ten unha repercusión directa e inmediata sobre o que facer, non? Entón, ese cuestionamento directamente do real, nun proceso de creación artística, considero que ten que ser algo problemático e que, por tanto, sempre está, digamos, nunha idea de establecer un debir, un camiño sempre que é precario, que é provisional. É dicir, non o feito de enunciar algo e como enunciar directamente o ser ou o que debe de ser, senón problematizar esas cuestións e ver que posibilidades existen aí, non? E despois tamén para que se despregue tamén esta idea do político, para que se despregue, digamos, a posibilidade do diálogo, ¿sí? Do disenso e do consenso. Si nun espazo onde parece que, como sinalabas antes, hai unha idea de pura individuación e, por tanto, de puro individualismo, eso leva a espazos, digamos, de consenso en pequenos grupúsculos e de disenso en certos espazos, non? Entón, ver como se interrelacionan esas cuestións non son nun sentido horizontal, senón en distintos niveis, é a cuestión que nos permite, como dicíamos antes tamén, darlle forma ao pensamento, ir facendo que o pensamento se mova en espiral e que vaya comprendendo todas esas dimensións que, en última instancia, axudan a comprender o que nos constitúe, axudan a comprender o que somos. É unha pregunta complexa por dous motivos. O primeiro, cando falamos desa posibilidade do caecer liberador do poema, adoitase a presupoñer que existe unha separación do seu contexto. Entón, esa separación do seu contexto para min non se dá, é dicir, o poema, a obra, os procesos de subjetivación emanan nunhas épocas determinadas, esas épocas veñen concretadas, materializadas por unhas dinámicas anteriores, de aí, digamos, ese cuestionamento constante. Entón non podo entender que o poema sexa como unha liña só de fuga, e digo só entre aspas, que faga un corte, que separe directamente o acaecer poético de todo o demais. Entón, nese sentido, facendo esa separación, a miña resposta sería un non forte, provisional sempre, pero un non forte. Que acontecería? Que é certo que o acaecer poético, ou a posibilidade do dicir poético, emana dese cuestionamento do real e, por tanto, desa depuración da linguaxe. Tendo en conta que a linguaxe é algo que está impregnado de tensións, de dinámicas, de forzas que constituen o real. Entón, se nos entendemos como o poema, de algún xeito, aquele espazo onde pode aparecer ou acaecer, neste caso, un aspecto que cuestiona a súa propia orixe, entón aí sí. É dicir, cando entendemos que iso é algo separado, para min sería un erro, porque sería simplemente levaríamos a unha cuestión puramente de estilo, unha cuestión puramente formalista, e non habería ese equilibrio que xa falamos, digamos, entre o fondo e a forma. Entón, claro, nese acontecer é verdade, non? Que está a dimensión do pensamento, a dimensión da construcción da forma do pensamento, que vai ligada a un estilo.
e que, por tanto, utiliza uns aspectos problemáticos que podemos entender máis como a fondo. Entón, que acontece? Que é verdade que se pode entender noutra dimensión? Sí, evidentemente, decir, as persoas que leen poesía, para min, precisan unha predisposición, unha especie de preparamento, non? É dicir, como todo na vida, de algún xeito entendo que é unha especie de proceso, e que para os procesos hai que ter como unha preparación. E a preparación non só falo, digamos, de elementos institucionais ou procesos de subjetivación que non cuestionen a construcción dos distintos espazos, senón de algún xeito unha predisposición existencial, é dicir, no sentido amplo. Entón, claro, aí sí que é verdade que un xa se empeza a mover, digamos, noutra dinámica, pero que ocorre? Que ten todo ese sustrato de onde emana o poema e, por tanto, o poético. Entón, claro, hai ese xogo, non? Ese xogo de, dentro desta dinámica, vou tratar de comprender, de situarme nunha perspectiva distinta que me permita ver certos aspectos, certas aristas que antes mellor non estaban totalmente dun xeito evidente ou que non se mostraban dun xeito claro, non? Por iso tamén falamos un pouco de que o poema ou a creación en xeral o que busca é arroxar luz en espazos, digamos, escuros, ou en espazos, polo menos, cando menos semi-escuros, non? Entón, claro, aí é onde se vai vertebrando, onde se vai codificando todo o feito do dicir poético que, por tanto, non separado do contexto, ten que ser un dicir inmanente. Lévanos cara ao aspecto da inmanencia. Non como algo trascendente, non como algo que se sitúa máis alá, que consegue separarse, senón que precisamente, saindo desa inmanencia, o que permite cuestionar constantemente as bases e permite que se cuestione a sí mesmo. Por iso decimos que a creación artística non é algo que de algún xeito sexa pechado, senón que sempre está aberto, é dicir, que pode abrir vías, que se pode cuestionar, que pode, neste caso, problematizar dimensións internas e, tamén íbamos decir, externas á súa propia constitución. É unha pregunta tamén complicada, precisamente porque se nos facemos un análise puramente escolar, non? De certos aspectos, hai puntos que se solapan, hai puntos que se tocan, entón que é moito máis difícil de algún xeito facer unha diferenciación moi clara. É unha pregunta para que, evidentemente, para que non teño unha resposta como tal. Por iso falo neste proxecto dun proxecto ontopoético, non? Iso encaixa máis cunha ontoestética, é dicir, co feito de que a ontoloxía teña esa dimensión estética, pero non como algo derivado, non como algo, digamos, a posteriori, senón como algo que é inmanente, como algo que coexiste, como algo, digamos, que se interrelaciona e se intrarrelaciona, non? É dicir, con esas dimensións que podemos escolarmente separar entre a ontoloxía e a estética, non? Entón, claro, existe toda esa problemática e precisamente por iso insisto tanto nesta idea de darlle forma ao pensamento, nese feito de darlle forma ao pensamento, esa morfé ao pensamento implica, digamos, unha cuestión, se queremos, estética, se queremos, de estilo, de que facer, non? Pero tamén está a dimensión do conceptual, a dimensión, digamos, de crear conceptos, de problematizar o real, e para poder nomear o real precisamos utilizar conceptos, senón o real é moito máis, por lo menos, moito máis complicado de enunciar. Entón, como se xoga nesa tensión, digamos, entre a conceptualización e a construcción estética. Entón, para min, aí sí que hai unha dimensión claramente ontoestética. Cando nós estamos falando de estéticas ontolóxicas, evidentemente, o que vou dicir é evidentemente cuestionable, pero de algún xeito é o que sinalaba anteriormente, implica unha especie de derivación, de que da estética emana o ontolóxico, pero tamén sendo a estética un elemento fundamentante
que habería, por tanto, que saber cal sería ese sustrato, imos decir, forzalo aquí, preontolóxico, ou senón sería tamén algo, digamos, que se derivaría pois, dunha ontoloxía, imaginemos, concreta, non? Entón, hai ese xogo, digamos, de niveis, non? A cuestión sería, digamos, problematizar nun nivel, se queremos, vertical, cales serían esas dimensións para poder falar entre estética ontolóxica ou ontoestética. Entón, claro, aí entra, digamos, toda a cuestión da construcción conceptual e, por tanto, tamén da construcción da forma do pensamento, que non ten por que coincidir exactamente cunha conceptualización determinada ou cuns conceptos determinados, senón cun debir no crear conceptos, dunha maneira do crear conceptos. Nesa idea dun pensamento por vir, non? Dunha linguaxe nova ou que teña un acaecer de novidade. Por iso falaba precisamente nese punto, non? A poesía para min, e seguramente haberá moitas outras disciplinas que tamén o fagan, pero que non coñezo en tanta profundidade, vamos, nesa tensión entre o nomear e o non nomear. Aí hai, digamos, un punto problemático que implica un cuestionamento de certas lóxicas no dicir, de certas lóxicas inclusive no pensar, non? Entón, por iso sinalaba, non, esta idea de esta metáfora que me gusta de arrincar a linguaxe, non? É dicir, absolutamente nunha época na que como a nosa, que todo semella unha imaxe cega, moi probablemente, na mirande parte das cousas, iso implica, digamos, que hai un recheo de linguaxe, non? Que hai unha textualidade en moitos deses aspectos. Que acontece? Que a descodificación e, por tanto, a codificación ou a recodificación desas linguaxes implica unha pregunta por esa posibilidade de utilizar un novo dicir, non? E cando estou falando dese novo dicir non é algo que rompa co anterior, senón que de algún xeito manteña certos problemas que podemos dicir que son transversais á humanidade, pero que de algún xeito tamén teñan un encaixe nos momentos que se están a problematizar. É dicir, non podemos probablemente pensar, por poñer un exemplo moi evidente, en termos esencialistas, non? Como se facía noutras épocas. Por que? Porque xa hai, digamos, outras redes conceptuais que poñen en cuestión toda esa situación que había, non? Entón, nesta localización temporal, se queremos, ábrenos unha nova situación, non? Esa nova situación implica un cuestionamento polas lóxicas e polas dinámicas internas do dicir, imos dicir, tradicional, para poñelo en cuestión, e que a partir de aí haxa un achegamento a eses espazos do non pensado ou do pensamento por vir, e que demanden, de algún modo, unha construcción ou unha depuración ou unha utilización de linguaxe, de linguaxes en plural, distintas, non? Distintas, digamos, a que podemos entender, bueno, pois ancoradas a un momento temporal concreto, non? Entón, sí, é unha pregunta ampla, moi problemática, e que tampouco non se pode obviar. Creo que algo que no feito do crear é algo que se enfronta constantemente, é dicir, como utilizar esa ferramenta que, grosso modo, podemos dicir que é a linguaxe, para abrir novas vías, para crear dentro desa linguaxe novas linguaxes que poidan, de algún xeito, referir ao real, que poidan nomear, delimitar, recurtar elementos do real.